Agora o que facemos é aproveitarnos de Monsantiso, que se vai lonxe porque vai ata a Mariña Luguesa, ata Xove concretamente, para visitar a Xoán Guerreiro no seu propio taller. Ola, son Xoán Guerreiro, encontradevos aquí no meu estudio onde estou traballando nunha obra que serei como casas de indianos. O único que fixen é leválas a un tamaño bastante maior das que fixen anteriormente. Se cadra, Xoán, a vez que pintas a túa cabeza está pensando noutra cousa, ou non? A miña cabeza está en conexión directa sempre coa obra que estou facendo, non? Eu penso que cando estou pintando, simplemente esa conexión directa que teño coa obra que me deixa abstraído total, non? Dos demais pensamentos exteriores que me poden enturbiar, claro. Aquí vexo que hai un reflexo de luz na casa, pero o ceo non é que diga que é un día de sol, non? Xa, pero ti sabes como galego que eres, non? Aquí dase unha circunstancia que moita xente acatou. Igual tes un día que está completamente nublado e un rayo parto o ceo e salen esa luz direccional que sempre van sobre os obxectos, non? A realidade lévate a tres cousas: a representala tal como é, pero depois a min gustame moito a contraposición que hai entre o novo e o vello, o bonito e o feo. O bonito e o feo, o kirche, o que está estorbando e tal. Entonces trátase de representar os elementos e que non estorben. Teño o poste, teño logo a palmera e ao final ainda está a casa, entonces eso sempre son recursos. E aproveitelos porque a naturaleza ou ponchos aí, non? En este caso a industria. O recolles porque fundamentalmente eres un pintor realista. Sí, é un boller, son un eterno boller, sempre vou vendo, non? Entonces gústame esa dimensión de ver, do que che dá. A naturaleza dache todo feito. Ti simplemente tes que miralos, tes que saber encontralo, non? Ti crees que nestes tempos que incluso hai xente que en Suiza diga un realista, ao final, para iso está unha cámara de foto que che fai a foto? Non, pero vamos, a foto é instantánea. Xa definen así, no? O concepto fotográfico é instantánea. Está claro que pode haber grandes obras de arte en fotografía, grandes fotógrafos, desde Hamilton que fixeron, e hai grandes, non? Pero eu considero moi distinto, este é un pálpito latente continuo. Hai que saber moi ben distinguir o que é fotografía e o que é pintura. E sin deixar ser obra de arte calquera das dúas cousas, a amplitude da pintura é moito máis personal, é moito máis en contacto, é que a pintura é un contacto directo con algo, por eso a creación é moito máis directa. Un clip dunha cámara, o sea, tú tiras 200 fotografías para coller pero un instante, non? Pero ti fotografías antes? Prefiero fotografiar e traballar na intimidade do estudio. Detrás de cada ventana hai unha vida, pero non están presentes. Pero non teñen por que estar. En ninguna obra túa. Ninguna. Se representas unha figura, tens de que dar a personalidade que esa figura ten. Entonces a xente vai ver unha figura cunha idiosincrasia propia, cunha personalidade propia, non lle estás dando ningún rexistro. En cambio, se faz unha cidade sin naide, estás lle dando un rexistro universalista. Ou seja, que disfrutas máis no gran formato que no pequeno, non? Ten un xogo. Dito que, por exemplo, claro, a obra, cando empezas, tú tela na cabeza xa finalizada, xa ves lista, non? Pero tens que chegar co proceso eso. E aquele lenzo, e este, en cambio... Este é madeira, sí. Eu normalmente... Vas variando. Eu pinto máis como... Gústame máis pintar en madeira. Pode ser moito máis agresivo, dame unha textura distinta, non? Eu nos cuadros non manteño tempo. Non sabes? Non, eu veño aquí... Perdes a noción do tempo, non é que perdas o tempo, perdes a noción do tempo. Eu veño ás 8:30 da mañá hasta as 8:30 da tarde.